Pois o dito, este é un xogo de Alba Mayo, non sei se o conocedes, pero bueno, é un desarrollador indie que fixo varios xogos, tamén fai certos vídeos en YouTube comentando cousas en xeral, pero bueno, centrándose sobre todo nos videoxogos. E bueno, vamos a dar, a ver que carallo. Logro desbloqueado, xogar. Empezamos bien aí, pongo aí o logro de Steam. Vale, vemos aquí uns fulanos random. Se supón que isto ten que ver ca pizza con piña. Eso que moita xente parece degradante, mezclar esos ingredientes. A mí dá má risa. Non sei por qué. Non sei a vos. Non sei cal é o obxectivo desto. Se é en plan simplemente un mapa random aberto que vas explorando e hai curiosidades por escondidas. Polo que estou vendo solo me podo desplazar, non podo saltar. Non sei si tes a opción de darlle a cambiar controles, pola pinta non, pero bueno. Dache a opción de reiniciar. Un P-Game. Non sei de que falade, sinceramente. Pero se me escapa os meus coñecementos. Bueno, esta parida, bueno, é obvio que o sea, logro desbloqueado, estatua. Vale. O sea, parece que se desbloquean logros a medida que descubres cousas na illa esta. Bueno, aquí a xente bailando. Non sei canto tempo lle levou facer, pero eu sei que estuvo moi rayado co tema dos movimentos dos NPCs estos, E quería sacar o tema do medio. Estaba todo rayado o Alba. Aí no fondo hai como tiburóns. No, pero aquí xa non podes avanzar máis. É que agora dá ganas de explorar, porque ao final diste, non podo facer nada. Entonces, hostia, parece que estou correndo máis rápido que antes, non? Non sei se... claro, canto máis tempo estás desplazándote, máis rápido va. Logro desbloqueado banco. Bueno, os logros non os estades vendo porque estou capturando só a pantalla do xogo, pero estánme salindo logros de Steam por alcanzar certas zonas. Aquí están bailando, non sei se a galiña choca. Quen ten fame? No, corre máis según o tempo que pases andando. Logro desbloqueado, bebé. Donde hai un bebé? Bueno, vale, sí, un bebé. O sea, o tema é ir atopando todos os elementos que hai polo mapeado. Entendo que o tema de andar e acelerar terá un límite, non? Me imaginadevos que se lle vai a olla un bug que acelera de forma indefinida. No, chega un momento que non corre máis. Estes parece que estaban facendo a lanza da fusión ao lado lexos. Sigo na cabeza pensando que ten que ver isto ca pizza con piña. Igual é a clave deste sitio que... What the fuck? Hostia, unha tortuga aquí. Non sale logro. Aí sí, tortuga. Logro desbloqueado. Fijo que vai haber o típico logro que non sepas como... Que a mellor é de simplemente ir a unha zona, pero está super escondida. E a mellor o objeto escondido difícil de atopar é a pizza con piña. Pode ser. Amigo dos páxaros. Sí, e domesticounos tanto que nin me escapan de min, O sea, eu estou aquí dándolles por saco e os páxaros sudan a todo. Alpacas aquí. O repolo. Millo.
Plantaciones desbloqueado. Aquí a xente ten moita ansia de bailar. Están felices. Sí, a mellor hai que conseguir a piña, despois a pizza e despois facer unha combinación como no Tears of Kingdom e fusionalos. E explota todo. Hostia, aquí hai un choe de... Bueno, no, pensei que era outra cousa. Que este sitio parece, o sea, non digo que parecese pequeno, pero non daba a impresión de ser tan grande. Pero creo que ainda explorei moi pouco, Pero bueno. Vale, consiste en explorar, eso quedounos claro, non? Faise raro non poder saltar, aínda que non sexa necesario, faise raro non poder saltar. Vale, aquí están facendo... Bueno, non me sale o nome de como se chamaba isto. Conga non era, ou non? Conga é outra cousa. Barca, logro desbloqueado. Creo que é o xogo no que máis logros consigo en tan pouco tempo. Bueno, por motivos obvios. Pensé que había un fulano xogando cunha pelota de fútbol, non sei por qué. Estes están aí. Bueno, chegarei un momento que... Bueno, sí, aquí xa estive. O sea, non sei se xa dei unha volta completa á isla, pero entendo que sí. Hai xente nunha colina bailando. Bueno, eu creo que non fun ao centro. Ah, mira, ali arriba, sí. Podrase subir ali arriba? Ou subir a unha zona alta? Tamén habrá algo secreto en plan nas teclas que fagas algunha cousa aparte de andar? Non sei, pregunto. Ah, mira, por aquí. Un volcán hai aquí. Non pode subir ou si? Sí que pode. Teño tracción. O fulano ten tracción. E que pasa se me tiro na lava? Poderei tirarme? Poderei tirarme? Queredes que me tire? É que eu teño curiosidade por ver se morres neste show. E dancho un logro por morrer. Por ser tan patético de querer matarte. Vale. Fixen un sacrificio. E ahora entra en erupción e mata a todos. O suelo é lava, sí. O suelo é... Que pasa, non? Ah, que... Espera un momento, que me sigo podendo mover. Hostia, van morrer todos. A lava está... Me parto, van morrer todos. Buenísimo. E berran. Pero siguen bailando, non se moven. Hostia, que bueno, tío. Que bueno. E a música sube en intensidade. Podía ser zumo de laranja, ¿no? Espera un momento, porque... Escoitas os berros, Iván, ainda que este en pausa. Que me estou partindo. É que o xogo tiña que estar altísimo no OBS, Esperade que a música tendrá que estar escoitando moi alta, creo, Agora pararon de berrar. É que me parto, tío. Hostia puta, esto sí que non me esperaba. Ah, este sí que escapa. Este sí que escapa.
Hai algún que ten medo. Ai, hostia. É que van comer os tiburóns. Ai, os vellos, no! Ala van os vellos. No! Bueno, e non vimos como morreu o bebé. Aí está a pizza, a piña. Non me lo esperaba, tío. Que puto amo este tío. É unha cousa moi random. Sí. Ai. Ai, perdoade, pero estou ahora... Ai, mi má. Puto Alba, tío. Ai, puto Alba, tío. E dounos isto gratis, estas risas son gratis, tío. Ai, mi má. Ahora xa non vai ter o mismo efecto, pero a mí fíxome puta gracia, Valeu a pena o xogo. Pode parecer unha chorrada, pero fíxome moita gracia. O sea, non me esperaba para nada. O sea, eu sabía que iba a ser unha cousa moi random, moi random, moi aleatoria, pero non me esperaba para... Es que, claro, a ver, a gracia está en que non te esperes. É o que vos decía antes, a pizza con piña, a ver onde estará. Mira o que era a pizza con piña, o sea... Bueno, creo que é unha definición para Alba, a pizza con piña, creo que con este xogo queda claro o que significa para él, a pizza con piña. Que fulano, tío, o sea, what the fuck. Vale, voulle dar outra vez, si queres así vémolo outra vez de segunda. Fijo que hai moitos logros por aí por conseguir. Quero explorar outra vez a isla pola outra zona. Pero bueno, é que eu non sei, decidime que esperabades vos, porque a cousa non podía ser máis random, tío. Non podía ser máis random, tío. O sea, non me fastidies, choro. O sea, ter esa idea e montarte todo esto para levarla a cabo, o sea, wow, o sea... había unha colina por aí que me quedou por explorar. Ah, mira aquí. A colina que mencionabades antes. Ves, logro acantilada. Bueno, acantilado, non colina. Non sei nin... E morrerá se me tiro desde aquí. Logro desbloqueado. Coxo. Ah, pues no. Hostias, logro desbloqueado, salto. Chamádeme sádico, pero quero saber... Vale, está aquí. Quero saber que pasa con esta persona. Se das que escapa ou non. Porque, a ver, eu sempre... Hai unha época na que os videoxogos directamente cancelaban o tema de matar nenos, sendo claro. Non está ben visto, evidentemente, pero de moitos xogos que hai que podes matar NPCs e hai nenos, normalmente, pois, os nenos non os podes matar, ou fan directamente, a mellor, simplemente
desaparecen ou cousas así. Non. Entonces, dame curiosidade por saber que pasa con esa persona. Pero fíxome gracia dos gritos, tío. Cando puxen o xogo en pausa e se seguían escoitando os gritos. Antes imos dar, a ver se consigo dar unha volta completa. Vale, que hai varias entradas. Sí, hai varias entradas hacia o volcán. Vale. Vamos alá. Pero fíxome gracia a xente que non se move, pero despois sí que houve xente que sí. O sea, what the fuck. Vamos a ver. Cando se empecen a escoitar berros, é que a lava xa está moi cerca. Bueno, o volumen do xogo subeu, xa que xa se está liando. Aí está, a xente queimándose. Igual é que a xente que queda é para indicar a indiferencia da xente que lle gusta realmente a pizza con piña, que está en plan suda ya tanto que da igual que se mancille desa forma. Puxose triste. Girou. Pero non escapa, queda aí resignada. Bueno, esta non sei se sube máis. Bueno, está chorando o bebé. Non vai subir máis a marea. O sea, esta safa, creo. Ai, no. What the fuck? What the fuck? LOL. No. No. No, que haces? Aí vai os tiburóns. Non me esperaba eso tampouco, tío. Vedes porque tiña curiosidade, o sea, é que iba a pasar algo extraño, tío. Bueno, en serio, tío. Non sei, a cousa máis random que veredes en moito tempo. É que eu verei moito tempo. Ai, mi má. Escoita esa xente. Son o único que lle fai gracia. Son o único. Bueno, isto creo que mola máis experimentalo que velo, non o sei,